Intervención dos grupos, es que déjenme centrar o tema. Intervención dos grupos parlamentarios, en primer lugar, el grupo parlamentario de Alternativa Galega de Izquierda. Y ustedes, señora Martínez, perdone. Ben, a verdade é que non sei xa nin por onde empezar, porque a min, señores del PP, me sorprenden. Me sorprenden agora con esta proposición non de lei, cando temos aquí o programa de atención aos crónicos do 2009 do Partido Popular, dicindo exactamente o mismo que nos acaban de contar agora. Non o entendo. Xa está aquí, lo de la equidad, lo de los crónicos, os crónicos xóvenes, xa está. ¿Qué queremos? Propaganda para salir na prensa. El Partido Popular y el Gobierno van a abrir un no sé qué de atención aos crónicos. Seguimos tomando yo pelo a poboación. Esto xa está. Xa o teñen redactado, señores do Partido Popular. Pero ainda así vamos a entrar no fondo da cuestión. Porque parece increíble que hoxe estemos aquí a falar de atención aos pacientes crónicos. Parece increíble que hoxe o Partido Popular nos presente esta iniciativa. ¿Cómo van a pagar esta atención, cómo van a prestar esta atención aos pacientes crónicos cando acabamos de ver uns orzamentos donde os recortes en sanidade son tremendos? ¿Con qué diñeiro? ¿Con pregarias aos santos? ¿Cómo van a facer todo eso que pretenden o que dicen pretender? Por lo tanto, creo que resulta esto, esta presentación aquí, de esta proposición por parte do Partido Popular, unha falta de respeto ao pobo. Unha falta de respeto por parte do goberno. Unha falta de respeto porque é un engano, sobre todo para aquelas persoas que están sufrindo a súa enfermidade. Aquelas persoas que siguen sin topar solución no sistema sanitario e que ven que cada vez a atención é peor e cada vez os seus dereitos se ven máis recortados e a súa calidade de vida empeora dramáticamente. O pasado ano, estes pacientes crónicos que ahora preocupan tanto o Partido Popular viron como se instalaba o repago farmacéutico, tendo que pagar un tanto por cento das mediciñas, o que moitas persoas e familias están a suportar a carga de moitos medicamentos que utilizan fundamentalmente o paciente crónico e que xa non están na carteira dos medicamentos que teñen subvención por parte do Sergas. Como poden ser antiácidos, antiinflamatorios, vagoas artificiais. Por outra banda, se instala o repago en ambulancias, que empregan moi habitualmente este tipo de paciente crónico para traslados a rehabilitación, diálisis, radioterapia, quimioterapia. Repago en prótesis, bastóns, sillas de rodas, osteoses. E se están obrigando a pagar o que antes non pagaban e ora veñen aquí a decir que se lles preocupa moito o paciente crónico. Dende cando? Dende este mediodía? Porque non sabemos moi ben dende cando. Así pois, si temos en conta que a maior parte destes pacientes crónicos perciben pensións moi cativas, resulta insultante esta proposición. Xa que a primeira medida que debería tomar o goberno para mellorar a atención das persoas con enfermedades crónicas debería ser non gravar a enfermedade, para non empobrecer o que sufre, non sobreexplotar a que máis necesidades ten, castigando a enfermedade como se fora un delito ou un vicio. A enfermedade crónica non comprende unha lista de patoloxías definidas de xeito estándar, pero ten factores diferenciais, longa duración, lenta progresión, deterioro da calidade de vida, que ademais suele requerir unha atención multidisciplinar. É evidente que as enfermas e enfermos crónicos son as persoas que máis sufren o deterioro do sistema sanitario, xa que pola súa doenza deben de empregar moi a miúdo os sistemas sanitarios. As enfermedades crónicas supoñen 80% das atencións sanitarias no país e consumen máis do 77% do gasto farmacéutico. E isto vai en aumento, aí estamos de acordo co PP, debido a maior esperanza de vida. Tendo en conta datos do propio Instituto Galego de Estadística, o 15,2% dos galegos maiores de 64 anos son tamén maiores de 84 anos. Algo que no nivel de Estado está no 14%. Un enfoque integrador e coordinador de todas as administracións e institucións de Galicia é o que se necesita a todas que están relacionadas coa cronicidade.
unha visión integrada da atención ao paciente, con unha aposta decidida pola atención primaria, atención psicolóxica, rehabilitación, servicios sociais e servicios hospitalarios. Deben de ser unha prioridade desta estrategia a prevención da detección precoz, a promoción da saúde, a promoción da autonomía do paciente e a garantía da calidade asistencial mediante o impulso dunha asistencia multidisciplinar en todos os servicios e niveis de atención. Por eso, a nosa emenda vai dirixida a que esta estrategia teña un enfoque integrador, tendendo a eliminar as desigualdades de saúde en razóns de factores sociais, económicos, xeográficos, sexistas ou de idade. Remate, porque por sí hai factores de discriminación sexista de idade e xeográficos en este país. Polo tanto, ten que recoller que non pode haber esa discriminación. Moitas gracias, señora Martínez. Moi ben.